Entendemos que é fundamental que a información sobre este proxecto de mina chegue á ciudadanía. Solo coa mobilización social se vai conseguir parar un proxecto destas características. Por que facemos isto? Pois para informar a todas aquelas persoas que se opoñen a este proxecto, que coñezan, que saiban do desastre medioambiental que supón, do atentado para as nosas vidas, da destrucción de emprego e tamén que queremos que todo o mundo se una á nosa reivindicación. Eso que nos están vendendo que xenera emprego. É un proxecto que vai destruir emprego na agricultura, na pesca, no turismo, vai destruir o emprego das pequenas e medianas explotacións agrarias, o emprego das pequenas actividades comerciais, dos pequenos negocios de turismo, na pesca, porque isto chega á ría. Estamos ante unha empresa que presenta un proxecto de extracción de cobre a ceo aberto. Unha explotación que supón durante 15 anos estar traballando os 365 días do ano con voladuras diarias ás 24 horas do día e é un atentado para a nosa saúde. Sempre se nos dice e se nos acusa de que estamos en contra de proxectos que van crear emprego. No, aquí estamos falando de máis destrucción de emprego que de creación de emprego. Deixannos sin base territorial, non podemos seguir cas nosos empregos, non podemos seguir cas nosas actividades agrarias nin gandeiras, porque con unhas cortas mineiras e con unha explotación mineira ao lado, esa vida é imposible, ese traballo é imposible. A contaminación e a acaparación da auga. Estamos nunha zona onde hai moitísima auga que, por un lado, vai sufrir a contaminación, polo tanto, vaise nos privar de auga limpa e, por outro lado, tamén se vai acaparar porque a mina vaise facer dona deses manantiales e desa cantidad de auga que hai nos terrenos que se van ocupar. A destrucción inicial de territorio que plantean chega case a 2000 hectáreas. Collen o que era a antigua explotación mineira e algo máis, pero eles están anunciando na súa páxina da Atalaya de Río Tinto en Londres que van a chegar a 122 km². Xa teñen un proxecto presentado que vai moito máis alá dos concellos de Touro e Pino, que chega a Santiago, a Boqueixón, e por darvos unha idea, 122 km² é máis que todo o concello de Touro. En primeiro lugar, unha explotación xigantesca a ceo aberto e incompatible cos sistemas que sustentan a vida, o aire, o solo e a auga. Por outra banda, os proxectos son enganosos, teñen moitos erros, moitas contradicións, e iso leva a grande desconfianza nosa e dos cidadáns en xeral. Por outra banda, destrúense as estradas e despois arránxanse con diñeiro público. Ao final, moitos dos intentos de vida das persoas da comarca son imposibles, o seu modo de vida agropecuario ou forestal tamén é imposible, e repercute directamente naqueles cidadáns que non teñen opinión na hora de decidir se este proxecto vai adiante ou non. Creemos que un proxecto destas características non podemos consentilo porque tamén amenaza gravemente a nosa saúde e moitas veces é algo do que desde o debate político nos esquecemos, a saúde e a alimentación. E este proxecto afecta a saúde porque contamina o aire, contamina as augas e afecta tamén as bases da nosa alimentación porque nos quita base territorial para a actividade agraria e tamén porque afecta o marisqueo, afecta a pesca, que é outra base da nosa alimentación.